Benvidos a Cinefilia. En cada programa, como xa sabedes, temos un espazo dedicado aos oficios do cinema. Xa falamos do director de fotografía, coas intervencións de grandes profesionais como Lucía Catoira e Alberto Branco. Falamos a semana pasada do produtor con Suso López de Gaita Filmes. Hoxe falamos do axudante de dirección. Por iso fomos ata a Praza de Abastos e o campus universitario de Ourense para preguntar á xente se sabe que fai un axudante de dirección. E despois escoitaremos a un invitado de luxo, Germán Tejada, que leva máis de 20 anos traballando nesa profesión. Buona visione. Axudante de dirección. Pois non o sei, a verdade tampouco. Supoño que a persona que axuda a igual tamén a organización do tema das escenas, relacionado tamén con producción, supoño. Un axudante de dirección. Pois axudar ao director a cumplir as condicións que o produtor quere facer para a película, non sei que máis dicir. Supoño que lle axudará a organizar un pouco as cousas e, non sei, axudalo máis que nada, non que non poda andar facendo todo. Eu penso que máis que nada o director manda o axudante que fale co resto dos actores e guionistas e todo. O mesmo, máis ou menos, penso igual. Axudante de dirección? Pois non estou moi segura, pero supoño que tendrá que facer algo que lle diga o director. Eu creo que un axudante de dirección axuda ao director, non? A dirixir a película. Ola, Simone, un saúdo tamén para toda a xente e os espectadores de Cinefilia. Eu son Germán Tejada, son axudante de dirección. Vou vos contar en que consiste o traballo dun axudante de dirección. O primeiro que facemos cando afrontamos unha película ou unha serie é que nos dan os guións, o guión da película. O que temos que facer é o que nos chamamos desglosalo. En que consiste desglosalo? Bueno, pois temos que ver o número de secuencias que ten, onde son esas secuencias, onde son esas localizacións, se son pois interior ou exterior, se son de día ou de noite. Imos secuencia a secuencia desglosando esos encabezados onde están as localizacións, o efecto, ou se é día e noite, e tamén imos vendo pois os diálogos, as acotacións onde se reflexan pois todas as necesidades que van a ter que asumir os distintos departamentos. Vemos tamén pois cantos actores ten cada secuencia, se ten figuración ou non, pois se ten, pois non sei, se ten armas, se ten vehículos, se ten cabalos, ou calquera outra cousa que imos pois reflexando nun desglose para cada departamento, vale? Xa maquillaxe ou peluquería, departamento de arte ou para son, ou bueno, para calquera deles. Unha vez que temos desglosado todo o guión, o que nos facemos é preparar o plan de rodaxe, que consiste pois xunto co director e co departamento de producción, sabendo os plazos que temos para afrontar ese proxecto, pois poñer nese plano que imos facer cada día de rodaxe. E poñer os horarios e as necesidades para cada departamento, no que nos chamamos cada día de rodaxe unha orden de traballo ou orden de rodaxe. Unha vez que temos feito todo ese traballo, pois empezamos o rodaxe. No rodaxe, a función do axudante de dirección é estar moi preto do director e, bueno, pois ir facendo o que marca el, que tipo de planos temos que facer, e nos encargamos de ter listos os actores, todas as necesidades que podan ser, xa sea de atrezo ou efectos ou calquera outra cousa, a xente ten que estar lista e informada do que precisamos cada día, pois estamos un pouco enriba da xente para que o traballo fluya da mellor maneira posible. Somos un pouco como os policías do rodaxe, sempre desde o don rollo e tratando de que o traballo pois fluya de unha maneira positiva para poder levar a cabo o que no fondo ten o director.
Pois basicamente niso consiste o noso traballo. Primeiro, preparar o rodaxe, trasladar toda a información a todos os departamentos, e unha vez que arrancamos o rodaxe, pois ocuparnos de que ese plan de traballo que nos fixemos pois se cumpra. Espero que os haya aclarado un pouquiño en que consiste o noso traballo e que, bueno, a próxima vez que vexades unha peli ou unha serie, pois se vexades o axudante de dirección se podes un pouquiño máis do que nos facemos. Veña, unha aperta para todo o mundo, foi un placer. Grazas. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos un invitado especial, Luís Avilés. Que tal, Luís? Moi ben, gracias. Benvidos a Cinefilia. Gracias por invitarme. Pois antes de empezar a nosa conversa, imos ver unha videobiografía sobre a túa traxectoria profesional. Formado en dirección e montaxe no Centro de Estudios Cinematográficos de Cataluña, Luís Avilés Vaquero dirixe a súa primeira curtametraxe no 2003, A Subela, rodada en 35 milímetros. O filme, protagonizado por Xosé Manuel Olveira Pico e María Bouzas, tivo un recorrido moi amplo, proxectándose nun centenar de festivais. A longametraxe Retornos, do 2010, producida por Vaca Films, tamén chega a festivais importantes como Montreal, Valladolid ou São Paulo, ademais de ter un importante recorrido en salas comerciais. Paralelamente ao cinema, Luís Avilés desenvolve a súa actividade profesional como realizador en programas de televisión como Criaturas e Casamos, e dirixindo varios videoclip. A curtametraxe multipremiada Unari, protagonizada por Antonio Durán Morris, é do 2015, mentres do 2010 é Os días afogados, un documental codirixido con César Souto. Unha mirada sensible, rigurosa e necesaria sobre a construción no 1992 do embalse de Lindoso que provocou o anegamento das aldeas de Aceredo e Buscalque na provincia de Ourense. Os días afogados, ademais de gañar un Mestre Mateo como mellor documental, proxectouse en numerosos festivais internacionais, recibindo importantes premios en Miradas Doc, Alcances ou Fidox, entre outros. O último documental de Luís Avilés titúlase Idénticas, outro filme necesario que conta a historia de dúas irmáns xemelgas de 7 anos de Lousame que padecen unha enfermidade ultrarrara, a heteroplasia ósea progresiva. O filme fala da vida das nenas, pero tamén da dos seus pais e de todo o que supón vivir con esta enfermidade. Cando supimos o diagnóstico, para min foi desgarrador, demoledor. Idénticas gañou un premio como mellor documental nos últimos Mestre Mateo e está agora en pleno proceso de distribución. Tamén proxectouse en Ourense a semana pasada grazas ao Cineclube Padre Feijó. Hoxe temos a sorte de ter a Luís Avilés Vaquero connosco no plató de Cinefilia. Pois voltamos aquí no plató de Cinefilia con Luís Avilés. Luís, eu quería preguntarte antes de todo sobre o teu último traballo, Idénticas. Como chegaste a esta historia ou foi a historia que chegou a ti? A historia chegou a min dunha maneira un pouco por azar. É dicir, eu a familia protagonista da película coñecíaos de vista, porque son tamén de Noia, en Noia pois un pouco nos coñecemos todos. Sabía que as nenas tiñan algo, pero non sabía exactamente o que. E foi a través de Javi Rey, do actor, que é de Noia e que é amigo da familia, tamén é amigo meu, que me pediu se eu podía facerlle unha peciña curta aos pais para que eles nas súas charlas que dan sobre a enfermedade puderan utilizala para explicar dunha maneira máis clara de que iba o que lle pasaba ás nenas, non? O relato deles para min foi tan alucinante de coñecer o que lles estaba sucedendo, sobre todo de telo tan cerca no meu caso e de non ter conciencia de realmente o que pasaba aí,
que despois de pensalo moito, decidín que iba a facer un documental con ese traballo sobre todo para botar unha man, porque creo que o noso traballo tamén debería ter un pouco esa vertiente, non? Unha vertiente de axudar. Sí, eso, de feito, é un documental duro, pero tamén ten unha ética que me parece importante de fondo, está retratado moi ben, de forma moi rigurosa, ademais. Como construíste a historia a nivel narrativo? Porque a voz en off ten un papel importante, pero lo fuiches construindo pouco a pouco, ou foi na montaxe máis, ou tiñas un guión máis ou menos establecido? No, eu non tiña guión. O que non quería eu, sobre todo, era que a miña ollada fora invasiva, porque a historia en sí me parecía tan sumamente potente como para que fora contada dunha maneira moi nítida baixo o punto de vista sobre todo dos pais, non? Entón o que eu pretendín en todo momento é retratar un día a día, que é o día a día dunha familia que convive pois cunha enfermedade ultra rara. E isto dito así, que pode resultar a mellor algo confuso para a xente, pois significa basicamente iso, vivir cunha enfermidade, non? Entón, como os pais normalizan, os pais e as nenas normalizan esa situación, e para iso era necesario pois bucear nesa realidade deles. Entón, o que fixen foi un seguimento de aproximadamente 2 anos, asistindo cos pais e cas nenas pois a todos os momentos un pouco relevantes da súa vida, non? E neses momentos pois hai moita vida familiar, hai moita vida hospitalaria e sobre todo hai sempre uns momentos de felicidade real buscada por eles e uns momentos de dureza tamén moi asimilada, que para a xente do común é bastante dura, non? E o que pretendí un pouco foi eso, retratar o día a día dunha familia que pasa por un trance así, non? Sí, eu creo que tamén a decisión de coller a voz en off, por exemplo, ¿no? Dos pais que contan a historia, ¿no? Consigues manter esa visión dende dentro, ¿no? Interior, pero a vez tamén manter a distancia, que un pouco penso que o que teñen, ou están obligados un pouco a facer os pais, ¿no? Vivir a historia porque la viven, pero a la vez tamén intentar de manter un pouco as distancias para poder seguir adiante. Claro, a ver, o da voz en off é importante porque falaba de non ser invasivo, e a voz en off son declaracións dos pais. O sea, a voz en off, eu cada vez que iba a rodar con eles, ao final da xornada sempre lles facía unha entrevista sobre todo do que acabábamos de ver, e importaba moitísimo como estaban eles a nivel emocional. Entón, cada día eu entrevistábaos e ese off, ese discurso que é o que leva toda a historia, está sacado das súas propias declaracións e está leído por eles. É dicir, tuvemos a opción, a posibilidade de que houbera locutores profesionales, pero parecíame sacar un pouco a historia do seu contexto, non? Porque todo o que eu estaba vivindo ali estaba vivindo tamén por voz deles, eles eran os que me contaban a min, entón eu quería que esa experiencia miña chegara ao espectador dunha maneira o máis clara posible, non? Por eso decidimos que eles foran os que leran esa voz, non? Hai unha parte tamén que a mí me gustou moito, que xa na segunda mitad da película tamén, no? Cando xa a historia individual se converte en colectiva, no? E iso me recordou moito o traballo que facían os teóricos do neorrealismo, no? Por exemplo, que eles intentaban sempre que unha historia individual chegase un momento da película que se convertera en colectiva, un drama individual e un drama colectivo, no? Hai esa escena moi suxerente do final de Ladrón de Bicicletas, no? Tamén cando o neno colle pola mano pai, e esas dos figuras, esa historia tráxica, no? Individual, se vai perdendo no medio da xente, no? Entón o individuo, a historia xa é compartida por todo o mundo, no? E hai un momento no documental que eso pasa e me gustou moito, no? Porque como a xente se involucrou, no? Nesa historia, como a historia dun individuo é parte da sociedade, no? Sí, aquí o colectivo de unha maneira mellor un pouco máis subliminal está dende o principio e despois o final é evidente, non? De aí tamén ven un pouco o título, porque idénticas non solamente fala da condición das dúas irmás, que son xemelgas idénticas, non? Sino que fala de que todos somos iguais. É dicir, o feito de que a enfermedade que teñen as nenas, que só a teñan 62 persoas no mundo, non significa que a nós non nos involucre de alguma maneira. Entón, o que eu sempre quixen
reflexar na historia é esa parte colectiva, non? Donde estamos nós nunha historia tan particular, non? Donde estamos os demais? E un pouco a miña mirada como realizador intenta indagar un pouco aí, non? E a presencia colectiva está, evidentemente, de unha maneira clarísima no documental, pero tamén na vida deles. Eles, todo o que consiguen, non o conseguirían se non houbera unha colectividade, non? E realmente o importante desta historia, aparte do tesón dos pais, da felicidade das nenas, é a cooperación do resto da xente, non? Que fai desta historia unha historia colectiva, claro. A semana pasada foi a proxección do teu documental adentro do ciclo do Cineclube, non? Que tal foi a acollida da xente? Ben, nos diferentes sitios onde proxectamos e podemos ter un contacto coa xente, a xente ao principio vai un pouco temerosa, porque as nocións ou as informacións que teñen sobre a peli, pois eso, falan dunha enfermedade ultra rara, de dúas nenas, entón a xente ten un pouco de recelo a ir porque vai a pasar mal. Pero ao final o que te atopas é unha historia de moita loita, de momentos moi duros, pero con unha esperanza que non se conta, non? Entón o público, cando recibe eso dunha xente que está metida nun problema tan grande como é o de ter unhas fillas amenazadas por unha enfermedade, e se atopan esa luz que irradian todos os personaxes da peli, ao final, dentro da impotencia que sintes de non poder botar unha man, sales con certa esperanza, non? De ver a peli, de que loitando, en certo modo, entre todos hai un camiño posible, non? Ese é un pouco tamén o tema da peli, non? Hai tamén, bueno, en outra película tamén que fixeches Os días afogados, tamén había esa relación do individuo coa colectividade, e tamén aí había un proceso de historias individuais que de repente tamén todo se volta a colectivo. É unha película ademais que ten algo que ver con Orense tamén, unha parte importante, importante a película ten que ver relacionada moi con Orense. Pois aí como foi o proceso, por exemplo, de traballo, non? Imagino xa foi diferente. Bueno, aí foi xa, nos días afogados o que contábamos é como para facer o embalse de Lindoso se anegaron unha serie de aldeas da parte galega da fronteira con Portugal, non? Eu coñecía pouco a historia, entón normalmente gustame traballar a base de que a propia historia me vai sorprendendo. Entón, nesta ocasión, pois, foron moitas visitas a Lobios, que é onde sucede a historia, onde están as aldeas, onde está a xente que viviu este drama, e a medida de ir con certa asiduidade a rodar e tal, e coñecer xente, foi un pouco como fomos montando esa historia, non? Entón, a min gustame ese tipo de cine, non? Que vas con unha idea e que de repente hai un volantazo e vas para outro lado e se convierte noutra cousa, non? E é algo que te obliga a estar moi atento ao que estás facendo, non? Porque esas cousas que te sorprenden a ti tamén sorprenden ao espectador, entón hai como unha especie de traballo de vigilancia, non? A hora de traballar, non? De ir buscando que esa historia tamén te vaya dando cousas. A min é o que máis me gusta do documental, non? Esa incertidumbre a hora de, bueno, e hoxe que vamos a facer, non? E que tal? Porque tú traballaches tamén en producciones como Retornos, traballaches con actores, Unari, etc., non? E traballaches nese caso con actores que, bueno, que non podo decir non profesionais, porque en realidad non o fan de profesión, pero se portan de forma profesional, non? Cal é a situación que prefires, non? Agora estabas dicindo que disfrutaches mucho desa situación de Los días afogados, por exemplo. Cal prefires? Cada proxecto ten, a mí gustame as dúas. Eu fago de todo, o sea, o que me interesa é que unha historia me penetre de tal maneira que teña necesidade de contala. A ficción ten unha parte de traballo en equipo moito máis necesaria, porque son moitas creatividades as que acaban sacando un produto adiante, e o documental tamén ten esa creatividade, pero é algo mellor un pouco máis solitario, non? Ten moito de traballo de campo, de inmediatez, non depende do tipo de documental que fagas, apenas hai ensaios, se é unha cousa de realidade, tens que estar aí e gravala, entón son diferentes maneiras de facer que todas teñen alimento para un realizador, entón, quero dicir, eu hai xa uns anos que non fago ficción, gustaríame volver a facela,
o traballo cos actores e cos equipos creativos dunha película de ficción son moi interesantes e moi bonitos e todos estamos encarrilados a traballar nun mesmo sentido e te dá moitas cousas nas diferentes fases dunha peli, non? Ao principio son moi solitarias porque escribes, creas, pero despois en canto empeza unha preproducción e hai un equipo, a película empeza a cobrar outro tipo de vida, non? Para mí as pelis durante todo o proceso, tanto documentales como ficción, son como seres vivos, non? Que hai que estar alimentando, que van medrando e que tes que ir coidando de por onde van para ti ir con eles, non? É unha cousa moi bonita, a min gustame moito. Pois, Luís, eu te agradezoche moito de compartir connosco as túas experiencias profesionais. Estamos xa a límite de tempo. Queres engadir alguna cousiña máis se estás traballando nun proxecto novo? No, agora mesmo estou empezando un novo docu con César Soto, co que dirixín Os días afogados, e estou na 7ª versión dun guión dunha longametraxe que espero que algún día se faga, porque isto tamén ten esa parte de traballar moito sin saber se algún día se vai a facer, non? Pero bueno, a ver, espero que sí. A ver, pois moitísima sorte. Gracias. Moitísima sorte, xa sabes que estás invitado aquí para contarnos as evoluciones destes novos proxectos. Eu encantado. Pois é momento de despedirnos, imos a repasar a carteleira do cinema comercial e vémonos a semana que ven. Mentras tanto, buone visioni! La vecina le ha puesto contraseña a su router. Leva unha semana en carteleira, aínda que non é fácil atopalo en moitos cines, Parásitos, filme gañador da Palma de Ouro no último Festival de Cannes e, sen dúbida, a mellor longametraxe do subcoreán Bong Joon-ho. Unha película que empeza como un retrato familiar e neorrealista, cun toques de comedia negra e que acaba convertíndose nun pesadelo de Luis Buñuel. Un filme coral, metafórico, cun guión cheo de sorpresas que consigue facer unha radiografía social da Corea do Sur contemporánea. Una obra maestra que, sin dúbida, hai que ver en pantalla grande. Esta es nuestra oportunidad. Yo lo que estoy es harto. Porque si tengo que protegerlo a usted, lo mínimo que me merezco es saber quién es y qué es lo que ha hecho. No estás ni como hombre, ni como padre, ni como marido, ni como nada. Yo sola. Lleváis toda la vida metiéndome miedo y yo no puedo más. Eres muy valiente, Ginio. Hasta para no haberte quitado la vida has sido valiente. Fue idea tuya que me metiera ahí. La trinchera infinita, dirigida por Aitor Arregui, John Garanho e José Marí Goneaga, triunfadora no último Festival de San Sebastián, onde recibió 8 premios, chega a carteleira este fin de semana. La trinchera infinita narra a historia de Higinio, un home que, ao rematar a Guerra Civil Española, coa axuda da súa muller, decide usar un burato cavado na súa propia casa como escondite temporal. O medo ás posibles represalias o condenarán a un encerro que durará máis de 30 anos. Aínda que sexa unha historia ficticia, o guión básase sobre as historias reais dos topos, os homes que se esconderon durante os anos da dictadura, un tema que xa abordou José Luis Cuerda no filme Os xirasois cegos. La trinchera infinita é unha película moi sensorial, un relato humano e riguroso dunha guerra civil vivida por dentro. Mentres dure a guerra de Alejandro Amenábar segue programado nalgúna sala e xunto coa Trinchera Infinita é un dos filmes que nos últimos tempos trataron o tema da guerra civil en España. Amenábar relata os acontecementos históricos relacionados con 1936 en España e especialmente co escritor Miguel de Unamuno. O escritor decidiu apoiar publicamente a sublevación militar mentres despois cuestionou a súa postura inicial. Desde Cinefilia recomendamos ver La Trinchera Infinita e tamén o filme de Amenábar. Dúas propostas moi diferentes sobre o mesmo tema que comparten esa madurez de mirada sobre a guerra civil nunca vista ata agora. ¡Viva la muerte!